Persoal das empresas que realizan o servizo de limpeza dos hospitais comarcais do Barbanza e o Salnés concentráronse esta mañá ás portas dos seus centros hospitalarios para reclamar mellores condicións laborais e a equiparación salarial cos traballadores do Sergas. A convocatoria partiu da CIGA e foi secundada por máis dun cento de traballadores en cada hospital. Que tal, saúdos? Hai avances para a tan ansiada ampliación do polígono do Pousadoiro. A Xunta iniciará a tramitación para ampliar o polígono industrial que está situado entre Caldas e Vilagarcía no mes de xullo, anunciou a conselleira de Economía e Industria nun encontro con empresariado celebrado esta mañá no Pazo Rial. Nestes momentos está a piques de rematar o estudo topográfico para delimitar a superficie real de urbanización na ampliación do parque. Avanza a tramitación urbanística para a construción de 2.000 vivendas públicas no barrio leste de Pontevedra. O Concello traballa xunto ao Instituto Galego de Vivenda e Solo para o desenvolvemento do proxecto de interese autonómico para esta zona. A parcela escollida situaríase entre a Rolda Leste e o cemiterio de San Amaro. A Mancomunidade do Salnés segue formando futuros traballadores do sector do viño. Esta mañá tivo lugar a clausura dunha nova edición do seu curso de elaboración de viños, unha iniciativa que forma parte do seu programa integrado de emprego. 8 alumnos participaron nesta acción. Ollo porque o futuro do humor galego pasa por Boiro. Nesta localidade nace un grupo de monologuistas para a xente moza apadriñado polo actor Luís Zaera. A iniciativa xurdiu do propio alumnado e profesorado do IES Praia de Barraña a través da Olimpiada Filosófica, unha actividade que desenvolveron ao longo deste curso. Esta mañá presentábase nas instalacións do Club Náutico Deportivo de Ribeira a 24ª edición da Regata Frinsa. A proba disputarase este vindeiro sábado 21 de xuño en Augas da Ría da Arousa. Con todo isto e moito máis, comezamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. E antes de nada, comezamos o tempo das novas falando dun falecemento dun home a última hora da tarde deste luns en Boiro, cando se estaba a bañar na praia de Barraña. Trátase dun veciño da localidade, dun 72 anos. Foron outros bañistas que se atopaban nese momento no areal os que alertaron os servizos de emerxencias ao ver o corpo flotando na auga. A pesar das manobras de reanimación que lle foron practicadas polo persoal médico desprazado ao lugar, non puideron salvarlle a vida. Descoñécese polo de agora as posibles causas da morte á espera da realización da autopsia, aínda que todo apunta que puido ser por afogamento despois de ter sufrido unha indisposición na auga. Ademais dos sanitarios, ata o lugar desprazáronse Policía Local e Garda Civil e o Servizo Municipal de Protección Civil. Persoal das empresas que realizan o servizo de limpeza dos hospitais comarcais do Barbanza, o Salnés e Cee concentráronse esta mañá ás portas dos seus centros hospitalarios para reclamar mellores condicións laborais e a equiparación salarial cos traballadores do Sergas. A convocatoria partiu da CIGA e foi secundada por máis dun cento de traballadores en cada un dos centros hospitalarios. Persoal das empresas concesionarias do servizo de limpeza nos hospitais de Barbanza, Salnés e Cee concentráronse esta mañá ás portas dos seus respectivos centros hospitalarios. Trátase da primeira das protestas dun calendario xa fixado, co que reclaman melloras laborais e a equiparación salarial cos traballadores do Sergas que realizan a súa mesma función, unha circunstancia que consideran totalmente discriminatoria. Parécenos discriminatorio que no Hospital de Santiago teñan outras condicións que temos nós. Estamos facendo os mesmos traballos e que é un hospital e non temos as mesmas condicións. Entonces queremos que nos equiparen os Sergas, queremos polo mesmo traballo pois ter os mesmos dereitos. Pero non só iso, tamén lle reclaman ás direccións das súas empresas mellores condicións laborais para poder desempeñar axeitadamente o seu traballo, para o que piden tamén a mediación dos Sergas.
Aquí temos a Mantel Nor, que por certo non estamos nada contentos con ela, porque cando colles, por exemplo, hai unha compañeira que temos de baixa, tería que cobrar ahora mismo o 100% que estipula o convenio, e só lle pagaron o 75%. Temos problemas de material de limpieza que non nos mandan, moitas veces non temos nin papel higiénico, nin bobinas, nin sabón para lavar as mans, non temos nada. Xente mándanos moi pouca, somos poucas e a carga de traballo é moi grande. A convocatoria partiu da CIGA. Dende o sindicato reclaman aos Sergas que se sente dunha vez a negociar para poñer fin a esta situación. E o que fixemos foi solicitar unha xuntanza para nos Sergas para que se reúnan con nós, xa que vai haber futuras licitacións, que é onde habría que arreglalo. Despois de un mes de solicitala, a día de hoxe non temos ningún tipo de resposta por parte dos Sergas. Esta é a primeira movilización que vamos a facer de maneira simultánea nos outros hospitais tamén. En CEF, se non me lembro mal, foi ás 10, en Vila García vai a ser ás 12. Aquí tuvemos o gran apoio do resto do persoal do hospital, xa sanitario, mantemento, que están con nós ante esta grave discriminación. Coa chegada da época estival regresan os problemas para cubrir as vacacións dos médicos dos centros de saúde. Un dos concellos que xa está afectado por esta situación é o de Meis. Dende o goberno local denuncian que no caso do ambulatorio do Mosteiro, o Sergas non vai cubrir as vacacións dunha das facultativas que estará ausente ata a vindeira semana. No caso da outra profesional, tamén de días libres, será sustituída únicamente 2 días a semana durante 4 horas. Esta é a fórmula que tamén se aplicará para cubrir as vacacións do médico do Centro de Saúde de San Martiño. Ante este escenario, o Concello considera que a situación sanitaria en Meis é crítica e denuncia a falta dunha planificación por parte da Xunta para sustituir os facultativos nos seus períodos vacacionais. Tamén problemas coa sanidade pública en Barro, onde acaban de celebrar unha nova concentración en defensa da sanidade. Coincidindo coa festa do Viño, un grupo de veciños mobilizouse para reivindicar a cobertura do 100% dos servizos sanitarios. A protesta foi convocada pola plataforma Sanidade en Barro, que leva xa case un ano reivindicando uns servizos dignos para o municipio. Ademais da falta de persoal, denuncian unhas insoportables listas de agarda con ata 20 días para poder ter unha cita para receitas, ir por uns resultados ou facer unha consulta. Din que a veciñanza do Concello de Barro non ten por que soportar unha espera tan longa, ao tempo que amosan o seu malestar polas baixas en cubrir tanto de médicos como de pediatras. Estamos moi mal servidos no centro de salud. Os médicos non están ni siquiera o 50%, porque se estuveran o 50% máis ou menos. A pediatría fatal, nin o 50% tampouco. Entonces nos pedimos unha sanidade digna para o Ayuntamiento e os usuarios de Barro. Me imagino que isto será desde moi arriba, pero nós temos que empezar polo noso pouquiño que sabemos, e a ver se alguén nos bota unha man dos máis podientes, a ver se alguén nos oye para poder ir a donde teñamos que ir. Que temos que ir a Pontevedra, vamos a Pontevedra detrás deles. Que temos que ir a Santiago, vamos a Santiago detrás deles. Non pasa nada. Avanza a tramitación urbanística para a construción de 2.000 vivendas públicas no barrio leste de Pontevedra. O Concello traballa xunto ao Instituto Galego de Vivenda e Solo para o desenvolvemento do proxecto de interese autonómico para esta zona. A parcela escollida situarase entre a Rolda Leste e o cemiterio de San Amaro. Concello de Pontevedra e Instituto Galego de Vivenda e Solo buscan os terreos máis acaídos para a construción de máis de 2.000 novas vivendas públicas no barrio leste da cidade. Aínda que inicialmente o espazo plantexado estaba situado entre Conde Bugallal e as traseiras da rúa Camposanto, cunha superficie de 200.000 metros cadrados, a Xunta desbotou varias das parcelas. No seu lugar, propuxo ampliar a zona cara á Avenida das Chans. Agora mesmo atópanse marcando e deseñando, e contamos que nas vindeiras días ou semanas
por un lado, se faga público e por outro lado, pois tamén nos lo fagan chegar a nós para que nos podamos dar esa aceptación inicial. De desenvolverse neste espazo a nova construción, o Concello quere que se melloren os accesos dende a Avenida das Chans cara a Pintor Laxeiro para convertelo nunha vía estruturadora da nova urbanización. Moi estreito, non ten... Hai unha zona na que se caben 2 coches, pero hai outra zona na que só cabe un, non hai beirarrúas, bueno, é un espazo compartido. Agora mesmo nunha zona entre urbano e rural pódese admitir, pero chegado un momento no que eso se vaya a promover, aí vai haber 2.000 vivendas, vai haber uns fluxos de tráfico moito máis grandes e non podemos permitirnos que un vial estruturador de todo ese ámbito da Parda pois teña ese ancho. Ao mesmo tempo, o concelleiro informou de que a Sareb está promovendo a recuperación dunha licenza de construción de 2 edificios na Rúa Conde Bugallal. Trátase dos inmobles da Rúa Agro da Estrela, dos que están edificados 3 bloques, pero debido á quebra da construtora quedaron pendentes de executar 2 máis, ao redor de 50 vivendas. Onte mesmo lle fixemos un requerimento para a constitución da fianza para a continuación das obras. Unha vez paguen esa fianza, poderán asumir a licenza a Sareb e a partir de aí ábrense varios camiños. Por unha banda, poden non facer nada, que agardemos que non sexa así, e que promovan. Por outro lado, poden construir tal cal está na licenza ou, por outra banda, poden facer unha modificación da licenza. No caso de iniciar a construción, o Concello reclamará que estes novos bloques se incorporen á promoción de vivenda pública por parte do Estado en Pontevedra. E o BNG leva ao Parlamento unha proposición non de lei para o seu debate en comisión solicitando a redacción dun novo proxecto para a reforma da esplanada de Labarta en Noia que pretende levar adiante Portos de Galicia. A proposta dos nacionalistas que reclama unha actuación máis sostible con maior protagonismo para as persoas atopouse co voto en contra do PP que defendeu a idoneidade do actual proxecto. A deputada do BNG, Rosana Pérez, buscaba un acordo que permitise unha modificación do actual proxecto de reforma da esplanada de Labarta, deseñado por Portos de Galicia. Para a nacionalista, a actuación non atende ás necesidades reais da veciñanza e, por riba, non é tampouco respetuosa coa contorna. Estamos falando de fondos, de unha parte dos fondos que son fondos europeos. Xustamente os fondos europeos non é este tipo de actuacións as que promoven. Promoven absolutamente o contrario do que quere o alcalde de Noia, porque hai que dicilo con todas as letras. Había versións anteriores do 23 ou 24 que aínda nós, non estando de acordo ao 100% con elas, eran aínda, si cabe, aínda máis respetuosas que estas que se escolleu porque o alcalde de Noia as impuxo e Portos aceptouno. Insisto, van vostedes e vai o alcalde de Noia fundamentalmente e Portos de Galiza en contra dos tempos e programando e planificando espazos públicos precisamente para os vehículos, para a deshumanización e para non ter en conta o medio ambiente, que é do que se debería tratar aquí. A pesar dos argumentos da nacionalista, a súa solicitude non saiu adiante, atopándose coa oposición frontal do Partido Popular, que defendeu a idoneidade do proxecto. Sabemos e estamos convencidos de que estas iniciativas promovidas pola Xunta e polo Goberno local do Partido Popular de Noia contan co respaldo maioritario da veciñanza e, unha vez rematadas, serán do agrado e utilidade e total satisfacción dos seus veciños. Polo tanto, non caeremos na trampa do BNG, que con esta iniciativa o que pretende é paralizar. Non pretende introducir algúns cambios, senón que empecemos de cero. O proxecto que acometerá Portos de Galicia afectará unha superficie aproximada duns 6.000 metros cadrados, na que se prevén habilitar unhas 400 prazas de estacionamento. A actuación suporá un investimento de 1 millón de euros. E da crónica política, Alfonso Rueda vota a Alberto Núñez Feijóo para continuar á fronte do Partido Popular a nivel estatal. O líder do PP en Galicia participou dende a sede da formación en Pontevedra no proceso para elixir o seu homólogo en España. Será nun Congreso Nacional que os populares celebrarán no mes de xullo. Rueda defendeu que Núñez Feijóo é o cambio que necesita España no marco da crise que atravesa o goberno de Pedro Sánchez. Pero o líder galego, os casos de corrupción no PSOE están a
salpicar xa o Executivo, situación que considera insostible. Rueda mosouse convencido de que esta situación vai afectar as eleccións municipais e lanzou unha mensaxe ao BNG preguntando cal será a súa posición neste escenario. Que estamos vendo este goberno en descomposición absoluta. A cada paso que se dá vemos máis falta de goberno, máis falta de rumbo, máis sometemento a chantaxes, máis ausencia de todo o que representa Alberto Núñez Feijóo. Esa limpeza, esa rectitude, ese adicarse ás cousas que a xente quere que fagamos os que temos responsabilidades públicas, que é gobernar, solucionar problemas, non estar sometido a chantaxes. Que pensa facer o Bloque? Vai mesmo asistir a esta rolda de consultas, me parece que lle chamou Pedro Sánchez, que vai facer para recabar apoios? Xa o feito de que asista é casi un pouco estar refrendando o que ele está buscando. E a volta da publicidade falamos deses avances para a ampliación do polígono do Pousadoiro entre Vilagarcía e Caldas. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. A Xunta iniciará a tramitación para ampliar o polígono industrial do Pousadoiro entre Caldas e Vilagarcía no mes de xullo. Anunciou a conselleira de Economía e Industria nun encontro con empresariado celebrado este martes no Pazo Real en Vilagarcía. Unha xuntanza, explicou María Jesús Lorenzana, que serviu para coñecer as necesidades de solo industrial na comarca. Nestes momentos está a piques de rematar o estudo topográfico para delimitar a superficie real de urbanización na ampliación do parque, que conta cunha superficie na actualidade de algo menos de 211.000 metros cadrados. A partir de aí, o obxectivo sería licitar no mes que ven a elaboración do instrumento urbanístico, é dicir, do plan de ordenación de solo empresarial do primeiro ámbito do polígono. A conselleira lembrou que xa se rematou tamén un informe das conexións exteriores necesario, dixo, para comezar a ordenación desa ampliación do polígono. Sobre a asignatura, hai un mes dun convenio entre Zona Franca e os concellos de Caldas e Vilagarcía para levar a cabo a ampliación do polígono. Lorenzana di que se enterou pola prensa e que nin o presidente de Zona Franca nin os alcaldes de Vilagarcía ou Caldas falaron coa consellería sobre este tema. Nese caso, a Xunta tería que facer unha modificación puntual para permitir o cambio de promotor, que nestes momentos é Xestur. O polígono continúa a tramitación que levaba, que é exactamente a mesma, porque evidentemente estos estudios non se improvisan dun día para outro. Entón, nos continuamos entendendo que Vilagarcía ten ademais unha situación estratégica dentro da comarca do Salnés, importantísimo o porto ademais de Vilagarcía para a logística das empresas. Creemos que é unha zona prioritaria a desenvolver e, polo tanto, nos seguimos coa tramitación que leva estes 2 últimos anos Xestur, traballando cos empresarios con normalidade. Como digo, pois sí, din en prensa ese anuncio, pero nos non temos coñecemento oficial de nada. A Mancomunidade do Salnés segue formando futuros traballadores do sector do viño. Esta mañá tivo lugar a clausura dunha nova edición do seu curso de elaboración de viños, unha iniciativa que forma parte do seu programa integrado de emprego. 8 alumnos participaron nesta acción centrada nas técnicas de cultivo, elaboración e conservación de viño e catas. O obradoiro tivo unha duración de 50 horas repartidas entre Pazo Baión e unha adega de Castrelo. Un dos sectores máis puxantes da economía do Salnés precisa cada vez de traballadores máis cualificados. Nesa liña, Mancomunidade mantén a súa aposta polo curso de elaboración de viños dentro do seu programa integrado de emprego. Unha acción formativa que despediu hoxe a súa 8ª edición logo de formar a 8 alumnos. A aprendizaxe contou cunha parte teórica. De todo o que ven sendo a elaboración de viños, si é certo que, aínda que tocamos un pouquiño por riba a parte de tintos, espumosos, incluso outras elaboracións especiais, focalizamos moito no blanco, porque ao final estamos
estamos na comarca do Salnés entendemos que as súas posibilidades serán maioritariamente de traballar nunha adega de viños brancos. E outra práctica na que entraron en contacto coas adegas, neste caso a formación estivo repartida entre Pazo Baión e unha adega de Castrelo. Tanto en Condes de Albarei, pois con toda a tecnoloxía que ali poden atopar, como aquí en Pazo Baión, que pois é unha adega un pouquiño máis, digamos, máis pequena, de menor volumen, o que poden tocar diferentes traballos e maquinaria que eso lles poida servir para un futuro. A esta formación hai que engadir a parte de campo fundamental no sector. Intentamos tocar un pouquiño que todos os procesos que facemos ao longo do ano, parte deles solamente na parte práctica, un pouquiño pois pola época de ano no que estamos, non? Pero hai un pouquiño dende a poda, todos os cuidados que se fan ao longo do ano e hasta vendima. Dende a Mancomunidade salientan a utilidade desta formación centrada no sector vitivinícola. Nos estamos tremendamente orgullosos de poder achegar este mundo do viño a todo aquel que queira participar, embarcarse nesta acción formativa e bueno, damos a noraboa, esperamos que fose moi satisfactorio para os alumnos que o levaron a cabo. Este curso forma parte do Plan Integrado de Emprego financiado pola Consellería de Emprego co apoio do ente comarcal. A Mancomunidade do Salnés é un exemplo de formación, non? E bueno, durante todo o ano e durante os 13 últimos anos nos que accedeu a plans integrales de emprego, no que a Xunta aportou pois 3,5 millóns de euros neste último 220.000 neste último ano, pois este curso de elaboración de viños aquí no Salnés creo que é un curso pois moi acertado. A clausura deste curso correu a cargo do Obradoiro de Hostalería da Mancomunidade, que ofreceu un cóctel en Pazo Baión co viño albariño como gran protagonista. O apoio á formación no sector forestal chega este ano aos premios Cámara de Comercio ENCE a Innovación Forestal. A cita fai 5 anos de vida cunha nova convocatoria que introduce novas categorías: mellor traballo fin de máster, grao e FP. Tamén se premiará o mellor proxecto de innovación empresarial. Deste xeito, os organizadores buscan incentivar o emprendemento e a innovación no sector. A Cámara de Comercio de Pontevedra, Vigo e Vilagarcía e ENCE volven ir da man na quinta edición do seu premio á innovación forestal, unha convocatoria marcada no Plan Social de ENCE que este ano chega con novidade: a concesión de galardóns aos mellores proxectos fin de curso, de máster, grao e formación profesional. Es el primer año que vamos a premiar lo que es la labor formativa e incentivar a la gente que haga unos proyectos viables, que sean un poco escalables a una iniciativa empresarial. Porque, como sabéis, necesitamos gente bien formada en todos los sectores y el forestal es uno de los más importantes en Galicia. Con esta convocatoria, tanto a Cámara como ENCE buscan promover o emprendemento e a innovación no forestal, un sector clave para Galicia. Galicia es la 9ª potencia forestal europea y lidera de forma indiscutible el sector a nivel nacional. Este sector aporta el 1,9% del PIB gallego y operan en Galicia 3.000 empresas. Por tanto, fomentar la innovación en este sector es crucial para aprovechar recursos y como palanca para el emprendimiento. No marco deste certame premiarase tamén a mellor iniciativa empresarial. Nas 4 categorías entregarase un primeiro premio e un accésit. As candidaturas deben presentarse antes do 8 de agosto. Convicción personal de la importancia que tiene que tener la colaboración entre las empresas y las instituciones públicas. Soy firme y estoy firmemente convencido de que el apoyo desde las administraciones públicas puede mejorar mucho la calidad de vida y la calidad del empleo en las áreas donde están. A entrega de premios celebrarase no mes de outubro no edificio Castelao do Museo de Pontevedra. O Polo de Emprendemento de Vilanova segue recibindo novos proxectos. O servizo consolidouse xa como unha ferramenta clave pro desenvolvemento emprendedor da comarca. En pouco máis de 6 meses dende a súa apertura xa atenderon 167 proxectos. O Polo de Emprendemento de Vilanova, dependente da Xunta, leva operativo pouco máis de 6 meses. Dende aquela, este servizo non deixou de medrar, consolidándose como un motor clave pro desenvolvemento da comarca. 167 proxectos
de 162 retos, 162 persoas que viñeron a interesarse. O perfil dos emprendedores é do máis variado, iso sí, das persoas que veñen a este servizo, o 58% son mulleres e o 42% homes. O perfil en rango de idade pois abarca un pouco de todo, tanto xente xoven como mediana edad, e sobre todo son mulleres as que veñen a informarse. Tamén é diverso o perfil dos proxectos cunha especial presenza do sector de actividades administrativas e servizos auxiliares. As novas tecnoloxías e actividades vinculadas a sectores propios da zona como o mar ou o turismo tamén teñen un peso destacado. Novas tecnoloxías hai, pero tamén sobre todo o tema turístico. Ahora estamos tendo bastante relacionado co sector do mar, co sector viticultor. Estáse vendo bastante auxe tamén no tema das viñas. Un dos casos que coñecemos hoxe é o dunha ilustradora. Coa idea enriba da mesa, atopou no polo toda a información que precisaba. Son unha persoa que tampouco tiña ningún coñecemento, non, sobre como emprender, a que axudas podo optar ou que ferramentas teño que utilizar a hora de poñerme en marcha, e, bueno, pois tiña coñecemento de que existía este servizo e nada, pois viñen aquí e pois xa me foron explicando un pouco e tutorizando e dándome ideas para poder poñer o meu proxecto en marcha. E aínda que o asesoramento é integral, neste caso recibiu as claves para impulsar o seu proxecto a través das redes sociais. Pois, bueno, como hoxe en día estamos coas redes que se utilizan para todo e tamén é a forma de dar visibilidade ao meu proxecto, pois creo que foi por aí, non, os pasos e as ensinanzas que me foron dando para pois mostrarme, mostrar a miña marca, mostrar as cousas que facía e de que tivera unha, bueno, pois como unha estética bonita e agradable. Pero a filosofía do polo é servir de acompañamento á persoa emprendedora ao longo de todo o proxecto. Así está sendo o caso doutra muller que quere iniciarse no mundo da mediación. Mais que nada van indicándoche pois paso a paso o que tes que facer, a documentación que tes que presentar, cosa moi importante tamén porque cando ves que queres empezar un negocio, ves que hai un montón de documentación que tes que aportar, moitísima burocracia que a veces pois non sabes realmente por onde empezar. Entonces aquí vante guiando en todas as etapas do proceso e, bueno, orientante absolutamente en todo. E explica que nese camiño foron quen de resolver todas as súas dúbidas. As dúbidas máis ben todas, porque aunque veño do mundo da abogacía, pero para emprender, sobre todo cando tes pois, certa idade, que encontraste moitas trabas no mundo laboral, pois aquí a verdade é que orientaronme moi ben para emprender unha nova actividade, pois por posibles subvencións. Porque esa é a clave dos polos de emprendemento, acompañar un proxecto dende que nace ata que se consolide ou axudar a expandir aquel que xa está en marcha. Nace en Boiro un grupo de monologuistas para xente moza apadriñado polo actor Luís Zaera, iniciativa na que tamén colabora o Concello, xurdiu do propio alumnado e profesorado do IES Praia de Barraña a través da Olimpiada Filosófica, unha actividade que desenvolveron ao longo deste curso. A boa acollida e os bons resultados acadados nesa Olimpiada Filosófica, competindo con outros centros de toda Galicia, en a que mesmo chegaron a ser finalistas, foi onde xurdiu a idea de crear un grupo de monologuistas. Este ano, por primeira vez en España, en todas as comunidades, só Galicia implementou o monólogo. Eu si que tiven a capacidade de convencer a algúns alumnos e alumnas que ademais se deixaron convencer e puxeron todas as ganas do mundo e pois puxemos en marcha os nosos monólogos que son do Instituto Praia Barraña que é no que eu traballo, non? Entón, estes rapaces e rapazas que son increíbles pois viñeron con toda a forza do mundo e ademais quedaron finalistas, que o fixeron suficientemente ben como para quedar aí en segundo e cuarto puesto, dous deles, non? A proposta conta coa colaboración do Concello a través das áreas de Cultura, Mocidade e Educación. Como sempre, todo que inclúa mellorar un pouco a vida e axudar a rapazada do noso Concello, o Departamento de Cultura, Xuventude e Educación, estamos aí para apoiar. Moitísimas gracias, Lidia, e moitísimas gracias ao IES Praia de Barraña por esta iniciativa que parte de aí, aínda que agora a vai acoller o Concello, e gracias aos rapaces, porque nós podemos poñer a ferramenta na mesa e a parte económica que si fai falta, pero se non hai iniciativa e se non hai proxecto de rapazada detrás, non salen estas cousas.
O grupo de monologuistas conta cun padriño á altura, o recoñecido actor Luis Zaera, que os acompañou hoxe na súa posta de longo, animándoos a seguir a traballar neste proxecto e, sobre todo, a disfrutar do que fan. Máis asuntos, os 4 alcaldes da Mancomunidade de Barbanza Arousa canda a xerente da entidade, Fátima Cachafeiro, participan estes días en Xixón na asinatura do protocolo de irmandade das localidades nas que recala a iniciativa turística O Camiño de Santiago a Vela, unha travesía marítima comercializada polo operador Normarinas dende hai 10 anos e que conta co apoio de Barbanza Arousa. Dende a entidade entenden que a iniciativa encadrase dentro da estrategia da Mancomunidade de potenciar o Camiño de Santiago, tanto por mar como por terra, como producto desestacionalizador da demanda e de ampliación da pegada económica do turismo. O protocolo de colaboración asinado ten como obxectivo fortalecer a cooperación entre a vintena de localidades nas que fai parada esta travesía. A asinatura do protocolo fíxose coincidir ademais cunha das etapas de descanso desta travesía internacional que partiu a comezos deste mes de xuño da localidade francesa de La Rochelle, navegando por toda a costa norte de España. Terá unha duración de 27 días entre etapas de navegación e descanso. A travesía ten prevista a súa chegada ao Barbanza pro vindeiro 29 de xuño. E seguimos no mar porque esta mañá presentábase nas instalacións do Club Náutico Deportivo de Ribeira a 24ª edición da Regata Frinsa. A proba disputarase este vindeiro sábado, día 21, en augas da Ría da Arousa. Baixo a organización do Club Náutico e Deportivo de Ribeira e co patrocinio da Conserveira Frinsa, que lle dá nome á regata, este vindeiro sábado 21 de xuño terá lugar a Regata Frinsa, que chega este ano á súa 24 edición. A proba foi presentada esta mañá nas instalacións do Náutico Ribeirense, coa presenza do empresario Ramiro Carregal, verdadeiro impulsor da proba, que foi o encargado de explicar cal foi a súa orixe. E decidimos hacer algo que quizás sea en España la única. Una regata acompañada por catamaráns, porque tanto las señoras de los regatistas como los que van a la regata no la conocen, porque la ven salir y la ven llegar y no van ni siquiera a lavar algunos. Y luego con los catamaranes es fantástico, porque ven cómo se regatea y nosotros los mismos que nos regateamos vemos la regata completa y después terminamos diciendo, hacemos al final que termine pues una comida marinera. Na regata para as clases cruceiro, cruceiro regata e regata prevese unha participación dunhas 40 embarcacións de clubs de toda a zona. Haberá 2 percorridos, con saídas e horarios diferentes dependendo das categorías en competición. ¿Por qué hacemos estos 2 recorridos? Uno, porque queremos que todos los barcos terminen a la misma hora, a las 3 de la tarde. Es decir, el primer recorrido tiene 11 millas y el segundo tiene 8. ¿Vale? Es un recorrido más corto. Quienes participarán en el primer recorrido, el recorrido primero, irán los de regata y crucero regata, que son los barcos más rápidos, y dejando el recorrido más corto para el crucero. La idea es eso de poder llegar todos a un tiempo, y también se está estudiando, a lo mejor independientemente del recorrido más corto, también la posibilidad, a lo mejor los cruceros salir 5 minutos antes. Además, como somos muchos barcos, 40 barcos es una salida bastante importante, y por lo tanto saldrán los cruceros primero, y cuando sea la señal de salida de los cruceros es la señal de atención para los regata crucero y para los regatas. Xa de cara ao ano que ven, coa celebración da que será a 25 edición da regata, o club agarda poder realizar unha proba moi especial. Para el año es la 25, un cuarto de siglo. Yo ya hablaré con don Ramiro, pero yo creo que para el año, por ese cuarto de siglo de la regata, había que hacer algo especial. La regata en sí, y estudiar algo más especial, celebrando esos 25 años de esta regata Frinsa. Pois así, dende as augas da Ría da Arousa rematamos hoxe o tempo das novas de contado programa Falemos. A actualidade, xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.